Atopan o cadáver dun home na dársena da Coruña. Os bombeiros rescataron o corpo do mar esta madrugada preto do Club Náutico. O falecido é un varón de mediana idade de nacionalidade estranxeira. A Policía Nacional abriu unha investigación para aclarar as circunstancias da súa morte. Las mareas, el crecer verdín, posiblemente eso resbale, como cualquier piedra que está expuesta al mar. Ya han aparecido algunos cadáveres por aquí. Sí, en otras, bueno, no muy a menudo, pero no es el primero, desde luego. De vez en cuando ocurren estas cosas, por desgracia. Hay que tener un poquito de cuidado. Ola, boa tarde. Vaya susto levaron os veciños de Trarigo, en Bande, na provincia de Ourense. Un incendio declarado nunha das vivendas do lugar acabou con boa parte da estrutura da casa. Os tres residentes, un matrimonio e o pai da muller decatáronse do lume ao quedaren sen luz e comprobaron que as lapas afectaban a parte antiga da casa onde se situaban, a cociña máis o salón. Grazas a que os dormitorios están nunha zona reformada da edificación, non se produciron danos persoais. Viñeron os bomberos, se empezaron a apagar os veciños todos, viñeron correndo con mangueiras e aquí todos apagando e todo. Axudaron os veciños? Si, moito, todos estou moi agradecida peles, que todo o mundo colaborou. Rouban tubaxes de aceiro inoxidable por valor de case 12.000 euros nunha empresa de Ponteceso. Os asaltantes levaron o material do exterior de dúas naves situadas no polígono industrial. Este é o momento en que as cámaras de seguridade os captan en plena acción, collen as pezas de aceiro e cárganas no furgón para fuxiren co botín. A Garda Civil abriu unha investigación tras recibir a denuncia do afectado. Hai 3 persoas investigadas como presuntos responsables do roubo. Estábamos metendo material para dentro da nave e non se deu feito en tal, e a medio viñeron a levar, carganos todo que había fora, os tubos e todo, da nave que temos aquí lá de aí atrás, con todo libertad do mundo, pois, colleron, dixen, hai cámaras, bueno, se hai cámaras que dixen uns ou outros, e levaron, eran dúas mulleres e un home. Hoxe, luns de Pascua, celebranse en Galicia dúas das romarías máis importantes do almanaque. Hai uns minutos que en Ferrol remataba a misa pola Virxe do Chamorro. É unha cita tan multitudinaria que o Concello tivo que pechar estradas e habilitar un servizo de buses. E no Salnés sucede algo semellante coa celebración da Virxe das Cabezas de Meis. Centos de persoas renovan hoxe no Mosteiro da Armenteira o seu compromiso con esta Virxe a que se lle atribúen propiedades curativas contra a dor de cabeza. Que é unha romería bonita, pasámoslo ben, oímos unha misiña, marchamos para casa a comer, non? É unha santa que parece que fai milagros, ou sea, que os fai, non é que parezca, é que os fai, e entón a xente ten moita devoción, e veñen incluso todo o ano que hai misa ás 12, todos os domingos ás 12, dedicados sempre a Nuestra Señora das Cabezas. As romarías como esta sempre se disfrutan un pouquiño máis se o tempo acompaña, como acontece nesta xornada de sol e calor en toda a comunidade. Moitos están aproveitando este luns de Pascua para achegarse a algún dos areais galegos e disfrutar dun día de praia. Cargarse de vitamina D é unha boa opción, tendo en conta que a chuvia vai facer acto de presenza de novo nas vindeiras horas. Pero eu xa estuve aproveitando que se fun á playa desde o día 31 de marzo hasta ayer fun á playa. Estaba helada, estaba verdaderamente helada. Pero la edad y la costumbre ya me indican que se puede bañar uno, que está limpísima. Estamos falando que me dan chuvia para tarde, pero non sei onde están as nubes agora, así que disfrutando. Ben, pois comezamos coa noticia de portada. Na Coruña, esta madrugada atoparon un corpo sen vida no porto, moi preto das instalacións do Club Náutico. Reyes, que se sabe deste suceso? Sí, contra as 6:20 da mañá os servizos de emerxencias alertaban o 112 de que aquí nesta zona da Dársena había un corpo aboiando na auga. Desde o 112 alertaron a Garda Civil, a Policía Local e tamén a Nacional, a Autoridade Portuaria e os bombeiros de aquí da Coruña, que foron os que rescataron o corpo da auga nun operativo que se prolongou durante 2 horas. Polo momento sábese que se trata dun home e a causa da súa morte foi probablemente accidental. Agora a Policía Nacional abriu unha investigación para tratar de esclarecer que foi o que pasou. O corpo foi localizado moi preto do Club Náutico a carón destas escaleiras que van dar ao mar.
Con las mareas y tal, crece el verdín, posiblemente eso resbale, como cualquier piedra que está expuesta al mar. Habería que saber o que pasou, porque claro, calquera se non sabes nadar e caes en, pois por calquera motivo, pois claro, as consecuencias son as que son. Ao lugar desprazouse un amplo dispositivo dos servizos de emerxencias. Finalmente foron os bombeiros da Coruña os que rescataron o corpo do home que estaba boiando na auga. E malia a rápida intervención dos sanitarios, xa nada puideron facer pola súa vida. Sorprende. Está en unha zona además moi tranquila, moi segura. De vez en cuando ocurren estas cosas, por desgracia. Hay que tener un poquito de cuidado. O caso é que esta zona xa se cobrou varias vítimas mortais nos últimos 9 anos, 2 mozos no 2017, entre eles o actor Mateo González e outro home de 54 anos no 2022 tamén caera a auga preto dos Pantaláns. Venía así por arrimarse para hacer sus necesidades en un tramito y resbaló y se cayó en el agua. Y lo encontraron ahí sí hace unos años. Me parece que en el Pantalán y no llegó en el agua. Un poquito más allá tenía un pantalán por este lado y lo encontraron en el Pantalán. Pero no es el primero, desde luego. E daquela, para evitar novas vítimas, a Autoridade Portuaria e o Concello decidirán mellorar a iluminación e colocar estes bancos de pedra como barreira física. Parece que o que en su día puxeron un pouco para protexer da xente que se poida caer con este tipo de bancos, a mí non me parece moi suficiente, porque alguén que pola noite non ten boa visibilidade ou algo, pues sí que pode ser un perigo. Pusieron esto a propósito, para que la gente tenga un poquito de más presencia a la hora de acercarse al mar. Yo ando mucho, pero voy con cuidado. Pero bueno, parece que no ha sido suficiente. A espera dos resultados da autopsia e da análise das imaxes das cámaras de seguridade, todo apunta a que a causa da forte caída foi accidental. Imos agora ata Trarigo, no concello ourensán de Bande, para falar coa familia que este sábado sufriu un incendio na súa casa. Por sorte, só afectou o anexo en que tiñan a cociña máis o salón e puideron sair a salvo, pero as perdas materiais, din, son enormes. Este matrimonio de Trarigo en Bande e o pai dela estaban a dormir cando lles comezou a arder a parte máis bella da casa. Ele era para comer a xente, no comedor, e a cociña deste lado. E debaixo estaba a corte co cabalo. Por sorte, a mañá do sábado erguerase cedo para botar patacas e puideron fuxir das lapas. Para ter o cabalo acomodado, non tiña sono, entón serían por aí as 7 menos 20 ou 6:30, levanteime. Fun ao baño, laveime, e como se sentira ese golpe seiquilla era o cabalo que quería sair. Pero como estaba a porta cerrada non podía sair, e as traves se caían por riba do cabalo, todo ardendo. Abro yo o cabalo, sai por aí afora. Cando estaba na cama e despertoume, chamoume enseguida e dixo Sale que nos está ardendo a casa. E bueno, xa foi todo no momento, xa ardeu todo, e queu todo para baixo. O Bertolomé foi á xiña a chamar polos veciños e dende emerxencias avisaron o GES de Muiños, os bombeiros de Xinzo e a Protección Civil de Bande. E se empezaron a apagar os veciños todos, viñeron correndo con mangueiras, e hai que todos apagando e todo. Axudaron os veciños? Sí, moito, todos estou moi agradecida peles. Tratamos de querer apagar, pero xa ardía todo en llama. Non había nada que fazer. Arderon cables, ardeu todo. Todo o que había aí dentro, 3 ou 4 televisións, os congeladores, todos os cheos de carne, todo, ardeu todo. Quedaron sen salón nin cociña e tiveron que improvisar temporalmente un ano baixo. Tamén lles ardeu o leñeiro, 2 días pasaron para refrialo, pero por sorte as lapas non afectaron a vivenda nova. Si salvamos onde dormimos, e bueno, por pouco, un cuarto de hora máis e ardía todo, xa nos dentro. Tinha moita vida aí, moito sudor, e bueno, pero bueno, o caso é que non nos pasou nada a nós. Pois agora haberá que reconstruir pouco a pouco, según se poida. Os propietarios da construción calcinada sospeitan que o lume comezou nun curtocircuito. Por outro lado, un incendio calcinou por completo o semisoto dunha vivenda unifamiliar na parroquia de Vincios en Gondomar. Segundo as testemunhas, a violencia do lume era alarmante, pero a rápida intervención dos bombeiros evitou que se estendera ao resto da vivenda que resultou afectada polo fume. Por sorte non houbo que lamentar danos persoais.
Os bombeiros tiveron que empregarse a fondo máis de 3 horas e lles levou conseguir apagar o incendio debido á virulencia das lapas. Por sorte, conseguiron controlalo no semisoto e non chegou a estenderse aos andares superiores que si resultaron afectados polo fume. Sí, o lume era moi intenso e, de feito, pois, afortunadamente, o que son as lapas non pasaron á vivenda principal, pero sí a través dunha porta que comunicaba a vivenda co garaxe, sí que pasou gran cantidad de fume e de gases. Entón a vivenda se viu afectada por mor desta causa. Hubo que ventilar, evidentemente, máis facer medicións de gases, porque sí que se viu afectada pois, por este termo. O lume e as explosións alertaron os veciños do barrio de Casás na parroquia de Vincios, que acudiron con cubos e mangueiras para axudar, pero que non puideron facer nada pola magnitude do incendio. Foi un incendio moi virulento, tamén se abriu que a porta principal do garaxe, permitiu a salida de fume e de gases de unha maneira moi intensa. O incendio, estar tan ventilado, tamén fixo que fora moi virulento. Entre os enseres acumulados tamén había pintura e produtos químicos que axudaron á propagación. Varias estanterías en donde almacenan desde textil, e despois libros, en xeral o que se ten generalmente nun garaxe ou nun alpendre, que se suelen guardar un montón de enseres moi diferentes, incluso tamén había botes de distintos sprays que fixeron explosións durante a intervención. A gran sorte foi que as lapas non acadaron o depósito de gasóleo que se atopaba no semisoto. Os habitantes da casa, unha parella e o seu gato saíron ilesos. A Confraría da Guarda no sur da provincia de Pontevedra e a organización de mariñeiros luso-galaica lamentan un novo accidente rexistrado nas últimas horas na costa guardesa. Nun comunicado conxunto volven poñer sobre a mesa a perigosidade desta zona do Atlántico con episodios de mal mar cada vez máis frecuentes. Ademais denuncian que a situación que se agrava aínda máis polo distanciamento xeográfico dos medios de rescate. No sinistro mobilizáronse os equipos de emerxencia, pero finalmente foi outra embarcación de pesca a que rescataba os tripulantes tras emborcar e os levaron ata a terra. E centos de persoas ategan nestes momentos o Santuario da Virxe do Chamorro en Ferrol, aínda que todos a coñecen con ese nome en realidade é a Nosa Señora do Nordés, un nome que ten vinculación absolutamente mariñeira, xa que o vento do Nordés é históricamente o máis favorable para a navegación e a pesca na ría de Ferrol. Nuns minutos falamos cos romeiros. É algo que a mí me gusta ver toda esta cantidad de xente e hoxe se prevé que vai ser terrible, porque está o día moi bonita, verdad? A romería de Chamorro e sobre todo a xente maior, a miña nai, por exemplo, ten moita devoción por esta virxe, porque di que, era moi milagreira e moi abegosa. 4 persoas quedaron feridas esta mañá na AG56 por 2 accidentes rexistrados no concello de Ames e a autovía que vai de Noia a Santiago. Foron 2 choques por alcance que provocaron fortes retencións nesa estrada a primeira hora da mañá. O primeiro sinistro implicaba 3 coches e deixou 2 feridos leves. Pouco despois houbo un segundo accidente entre 2 turismos con 2 persoas tamén feridas de carácter leve. Por ese motivo houbo complicacións no tráfico rodado en sentido Santiago. A Garda Civil estivo no punto de regulando a circulación que sufriu retencións de ata 2 kilómetros nalgún momento. A esta hora a situación xa é de normalidade na zona. Esta noite, a partir das 10, pecha por obras o túnel do Cereixal na autovía A6, na contorna do porto de Pedrafita. O corte manterase ata o xoves pola mañá. O tráfico hase desviar pola Nacional Sexta. Seguimos con máis asuntos. As cámaras de seguridade dunha empresa de Ponteceso gravaron en plena acción os ladróns que lle subtraeron material de aceiro inoxidable do exterior dunha nave. Xa sufriran outro roubo semellante anteriormente. O valor do botín rolda os 12.000 euros. As investigacións da Garda Civil permitiron identificar 3 persoas como presuntos responsables do furto. A empresa Glaucor Enxeñería dedicase ao deseño e fabricación de instalacións industriais e maquinaria nestas instalacións do polígono da Tella en Ponteceso. No último ano sufriron 2 roubos semellantes. Na primeira ocasión deixaran material de aceiro inoxidable fora desta nave principal e leváronllo. Na segunda, hai un par de meses, foi diante desta outra nave que empregan como almacén. As cámaras de seguridade captaron a acción dos ladróns que actuaron con total impunidade. Estábamos metendo material para dentro da nave e non se dou feito en tal, e a medio día viñeron a levarnos, carganos todo que había fora, os tubos e todo, da nave que temos aquí lá daí atrás. Cando veo o alerta das cámaras,
Pois eu non estaba o fillo e chegou, pero cando chegou xa arrancaran. Cargan rapidamente, bueno, eran tubos grandes de unha fábrica. A identificación era porque hai cámaras temos as cámaras de grabando a entrada da nave, e entonces, bueno, con todo libertad do mundo, pois, colleron, dixen, hai cámaras, bueno, é que se hai cámaras que dixen uns outros, bueno, eran dúas mulleres e un home. Sí, carregaron todo na furgoneta e marcharon sin máis. O material subtraído ten un valor próximo aos 12.000 euros. Os responsables da empresa supoñen que o destino é a chatarra. Eu creo que o destino é a chatarra. Sí, o aceiro como pagan a tal, pois a chatarra pois levan. Tras denunciar os feitos aportando as grabacións, a Garda Civil iniciou unha investigación que permitiu identificar os presuntos responsables do furto, 2 mulleres e un home veciños da Coruña. 2 deles teñen antecedentes por distintos delitos. Os responsables da empresa Glaucor tamén denunciaron ter sido obxecto de extorsión por parte de 2 homes que se ofreceron a realizar unha demostración de pulido e afiado de brocas. Na empresa non lles convenceu o traballo e os individuos volveron en varias ocasións exixindo con ameazas o pago de 400 euros pola demostración. Souberon que no polígono outras empresas sufrirán situacións semellantes. O caso está en mans da Garda Civil. E un ano máis, milleiros de devotos cumpriron coa tradición de subir ata a ermida da Virxe do Chamorro. Luns de Pascua e a xornada complétase con misas e procesións durante toda a mañá e máis unha romería que xunta os devotos alrededor dun día que ademais é festivo local en Ferrol, Demetrio. Unha vez que remata a Semana Santa, chega o luns de Pascua e na comarca de Ferrol hai unha cita ineludible subir ao Monte do Chamorro e asistir a esta romaría da Virxe do Chamorro. Moitísima xente, un ano máis acompañada polo bo tempo, acudía a esta romería e sigue acudindo ao longo de toda esta xornada. Fai as súas ofrendas e acude a esta cita tradicional e como manda a tradición hai que levarse tamén un paquete de rosquillas. Un ano máis, con un sol de xustiza, a Virxe do Chamorro cumpliu coas expectativas. O luns de Pascua é festivo en Ferrol e poucos se resisten a cumprir cunha tradición que levan consigo desde nenos, subir ata a ermida da Virxe do Chamorro. Fervor e tradición enchen hoxe o camiño con milleiros de romeiros que agradecen a máis o bo tempo que os acompaña. A romería de Chamorro, e sobre todo a xente maior, a miña nai, por exemplo, ten moita devoción por esta Virxe, porque di que, bueno, era moi milagreira e moi abegosa, para que todo o que pedías, pois sempre unha parte a cumplía. Entonces, pois, bueno, seguimos a tradición, os demais. De pequeniño sempre, todos os anos non fallo nunca, non? Eu teño que traballar despois, pero subo e volvo, e despois pola tarde se poido volvo a subir, o sea. Vimos moito cando eu era pequena, pero facía moitos anos que non viñamos, viñamos con moitísimos amigos, pasábamos aquí o día, subíamos polas rochas a comer bocatas que nos facían as nosas nais, e nada, rememorar momentos que facía moito que non estábamos aquí. Nos dende hai moitos anos, isto é unha tradición, isto é a culminación da Semana Santa en Ferrol, todos os anos que se pode chova, vente ou faga sol como é o caso, hai que estar aquí. Unha romaría que xunta persoas de todas as idades que soben ata este monte para cumprir as súas promesas e os seus ofrecementos. Home, un sentimento moi grande porque non só a comarca, de todo, incluso do estranxeiro teño visto por aquí xente. É o máximo que hai agora en Ferrol. Hai un ano que me operei e estaba ofrecida. O ano pasado non poden vir que estaba recién operada e veño este ano. A romaría pon así fin á Semana Santa de Ferrol cargada de sentimento, onde os exvotos e as candeas forman parte dunha celebración que reúne familias e amigos. Misas e procesións que teñen lugar durante toda a mañá para cumprir un ano máis con esta tradición e para garantir a seguridade dos romeiros hai desplegado un importante operativo no traxecto de subida e baixada. E por outra banda, no Concello de Meis celebran hoxe a romaría da Nosa Señora das Cabezas. Milleiros de persoas, aproveitando a festividade deste luns de Pascua, achegáronse ao Mosteiro da Armenteira para ofrecerse a unha virxe a que se lle atribúen propiedades curativas para a dor de cabeza. Moitos devotos chegaron ata aquí a pé, facendo a súa particular peregrinación ata este enclave natural e paisaxístico. Milleiros de devotos achegáronse este luns de Pascua dende ben cedo ata o Mosteiro da Armenteira en Meis para celebrar a romaría da Nosa Señora das Cabezas. Sempre falaron das cabezas, que hoxe non se podía traballar, que era o lunes de Pascua, e aquí estamos. Se é a festa das cabezas, hai que levar unhas cabeciñas. Pedir a Dios que a cabeciña responda.
Unha virxe moi milagreira que lle atribúen propiedades curativas para dor de cabeza, así que dende as 9 da mañá e ata 7 da tarde oficiaránse misas cada media hora para todas aquelas persoas que veñan ata aquí coa súa ofrenda. Vamos a pedir que haja paz. Sí, eso. Fai moita falta. Para que aprobe todo. Hai que lle pedir á Virgen, hai que pedirlle aos santos, para que nos dé a salud e suerte. Con cada misa e con cada ofrecemento este mosteiro da Armenteira, datado no século XII, énchese de xente. De feito, os que non conseguen entrar deben agardar a seguinte quenda e unha vez dentro, fiéis e devotos desfrutan da misa o carón da súa Virxe. Pasámoslo ben, oímos unha misiña, marchamos para casa a comer, non é? A xente ten moita devoción e veñen incluso todo o ano que hai misa ás 12, todos os domingos ás 12. Unha celebración que inclúe tamén toda unha peregrinación. Moitos fan o camiño ata aquí andando dende concellos lindeiros e seguindo nalgúns casos este camiño da Pedra da Auga. Moitos peregrinan, outros veñen en coches, cada un pois ven como pode. De Vilariño. Son, non sei agora aproximadamente, pero debe ser 6 kilómetros, máis ou menos. Toda unha tradición familiar que pasa ao longo dos anos de pais a fillos. 50 años, estábamos solteros. Veníamos de solteiros. Ahora llevamos 46 casados, pero sí. Veníamos 10, nos juntábamos 50, 60. A romaría sempre remata cun xantar campestre ou popular onde non faltará a música. O vindeiro luns será a Pascuiña, unha nova oportunidade para venerar unha vez máis a Nosa Señora das Cabezas. E claro, falta o luns de Pascua en Padrón, iso sí, con sol e altas temperaturas desta vez. Un día solleiro que convidou a sair á rúa e iso notábase xa esta mañá nas terrazas do centro. Con todo, o prato forte a chegar esta noite coa animación das barracas e, por suposto, coa música e o baile. Para este día de Santiago en Padrón están programadas as actuacións das orquestras Los Satélites e a París de Noia. A tarde ponse así. Ayer, como era domingo, domingo de Pascua, foi moitísimo, moito. Pero bueno, pásase ben, estáse ben, aunque hai moita xente, moito ruido e moitos coches. É unha maravilla a festa de Pascua, a mellor festa de todo Galicia é a Pascua de Padrón. As feiras de abril do Val do Dubra na provincia da Coruña despídense hoxe coa celebración do mercado e a máis esperada, a festa da empanada. Un encontro gastronómico que se completa con polbeiras e diferentes elaboracións de vaca cachena tan típica desta zona. Un día de moita afluencia despois dunha fin de semana con mercado de artesanía, exposición de gando, obradoiros e mesmo unha ruta cabalar. Este luns de Pascua solleiro está sendo a guinda dunha Semana Santa de tempo estupendo. De feito, os que aínda están de vacacións aproveitan para ir á praia antes de que a cousa cambie e bastante iria. Si está previsto que pola tarde as nubes tapen este espléndido sol e dean paso a chuvias generalizadas na xornada de mañá. Tamén se fala dun descenso brusco das temperaturas de ata 10 graus menos nas máximas. E mesmo a previsión fala de folerpas de neve nos cumios máis altos do país. Así que os que aínda hoxe están de vacacións, os poucos que aínda están, poden aproveitar destas últimas horas de praia, dando un paseo, tomando unha caña no chiringuito ou dando ese último baño antes de regresar á rutina. Propina de calor neste luns en que uns poucos afortunados aínda están de vacacións e teñen toda a praia para eles. É un día fantástico, ten o sol todo alto, a praia está magnífica. Eu xa estuve aproveitando que se fun á playa desde o día 31 de marzo hasta ayer fun á playa. Eu sei a ver, pero genial. Rapaces en clase, xubilados e os que teñen festivo local espremen as últimas horas de sol antes de que o tempo cambie. Eso que estábamos falando que me dan chuvia para tarde, pero non sei onde están as nubes agora, así que disfrutando. E vaia se vai cambiar. Pasaremos do bañador ao paraugas e ao abrigo en cuestión de horas. Pasaremos de máximas que hoxe en toda a comunidade superarán os 25 graus, con máximas que chegarán en Ourense, por exemplo, os 30 en varios puntos, a máximas moi cativeiras, que quedarán de redor dos 12, 14 en prácticamente toda a comunidade e xa para mañá. Así que pasamos das changlas e do bañador, o abrigo e as botas. E antes dese cambio, toca apurar os paseos, os xeados e ata os baños, no caso dos máis valentes. Estaba verdadeiramente helada. Fresquiña. Moi fría. Bueno. Sí, pero bueno, estáse ben. Revitaliza. Sí, hombre, a ver, despois de tantos días de chuvia,
para min isto é nin irme de vacacións a ningún sitio. Un tempo de verán, o desta Semana Santa, que presta especialmente despois dun dos invernos máis duros dos últimos tempos. E hoxe en concreto é un día de contrastes térmicos en Ourense con máximas que poderían superar os 30 graus a primeira hora da tarde, Alberto. Parece o día de verán a esta hora da tarde, tanto por a temperatura como por a luminosidade, pero ni moito menos a primeira hora da mañá, xa que temos temperaturas moi frías. Por exemplo, na provincia de Ourense, hoxe en Calvos de Randín, marcamos a mínima de Galicia, con apenas unhas décimas por enriba dun grau. O cal, cos 30 que chegaremos á tarde, provocan oscilacións térmicas elevadas. Aquí na cidade, por exemplo, partimos de 8 graus. E tamén iso provoca que haxa que ir mudando de roupa ao longo do día, ou máis ben sacándoa. Tamén temos un contraste térmico importante nos últimos días, é a inversión térmica, mentras que en zonas de alta montaña tivemos 15 graus de madrugada, por exemplo, no Alto do Rodicio ou no Xurés, aquí na cidade apenas temos 4 ou 5 graus, ou, por exemplo, na Limia ou na comarca de Monterrey, que ás 8 da mañá tiñan apenas 3 graus. O que pasa é que hai que ir disfrutando destas xornadas casi de verán, porque este vento que temos neste momento anuncia que para mañá poidan vir as choivas e baixar novamente as temperaturas. Grazas, Alberto. E vai quedando menos para que chegue o fenómeno astronómico do século en Galicia, e quen máis e quen menos xa está facendo preparativos, sexan grandes cidades ou concellos máis modestos. É o caso de Vilalba, que vai mercar lentes de protección para os veciños e que está buscando os lugares máis adecuados para recomendar a contemplación do evento. A provincia de Lugo vai ser un dos lugares de España onde mellor se poderá observar o 12 de agosto ese minuto e medio de oscuridade que ninguén se quere perder. Os lugares cun horizonte oeste despexado permitirán contemplar mellor a eclipse, e aí está a Terra Chá. Na capital da Chaira xa se preparan. A xente veña a Vilalba a disfrutar dun día así, xa que vai ser dos sitios onde se vai ver ao 100%. Vai durar aproximadamente 1 minuto 35, vai ser un espectáculo único a nivel casi mundial, porque son das poucas zonas onde se vai ver ao 100%. Como suxestión están buscando as mellores localizacións, unha delas, o Miradoiro Monseivane, a 950 metros de altitude. Desde Monseiván vese toda a Terra Chá. En días normales vese toda a Terra Chá. Sería unha boa opción, non? Sería unha boa opción bonita. É espectacular, vese toda a zona da Terra Chá, e aí feríase un eclipse de 360 grados. O gran problema é subir hasta ali, que habría que facelo a mellor con coche normal non valdría. Habería que subir, pois, a pé, pero as opcións son moitas. E no campo, ali, tranquilamente, podemos mirar a eclipse. Ali pola charca, ali é o spa, toda aquela zona é bonita. O parador de Villalba se nos deixan acceder, o Monseivane e Goía en Xermade. O Concello vai mercar e distribuir unhas 1.700 lentes de protección para ver o fenómeno con seguridade. Tamén buscan localizacións na zona urbana que, ademais, contarán con animación musical, pensando mesmo xa no repertorio. Podemos falar de Oxígeno de Jarrett, podemos falar de Eclipse de Pink Floyd, podemos falar de moitísimos no momento do eclipse. O que pasa que o que hai que facer é unha música, empezar a 7:30 cunha música pouco a pouco, para facer a introducción do ato final, que é as 8:30 aproximadamente. A partir de aí empezar a cambiar a terminoloxía da música para acabar como un día festivo. Pois se chegada a noite non hai nubes, a festa pode ser dobre, porque en apenas horas, tras o eclipse, haberá chuvia de perseidas. Preto de 2 anos levan os veciños de Villestro en Santiago sen o seu centro sociocultural e din estar fartos. Botan en falta as actividades para todas as idades que tiñan nel. Piden que se remate a obra do edificio para poderen recuperar a vida social do local na súa parroquia. De seguida, vemos as súas reivindicacións aquí no Galicia Noticias. E boto de menos, sobre todo memoria, porque é importante para min, vamos. Suerte que o señor cura nos deixou en local para ensayar, porque somos unha asociación cultural. Vamos tocar por aí, entón temos que ensayar. A ver, parece que vivimos no fin do mundo. E non estamos, que nós pagamos, Nós pagamos impuestos como paga calquer ciudadano de Santiago de Compostela.
Moi preto dali, en Teo, andan a procura dos autores dos estragos neste centro infantil e de primaria do lugar da igrexa en Calo. Piden a colaboración cidadá para dar con quen rebentou os cristais de varias portas e fiestras coincidindo co inicio das vacacións de Semana Santa. Un acto de vandalismo que investiga a Policía Local. Dende o Concello apelan ao civismo para evitar este tipo de accións. E vai a susto levou un electricista en Salvaterra de Miño. O home estaba traballando no campanario da igrexa cando sufriu un accidente. Caeulle enriba unha cruz, esta que van ver, esta mesma, sufriu feridas nun ombreiro e nun cóbado e a causa diso era incapaz de baixar do alto polos seus propios medios. Os bombeiros, acompañados dunha sanitaria, subiron ata el e lograron rescatalo. Unha ambulancia do 061 trasladouno ata o Hospital Álvaro Cunqueiro de Vigo. Estaba desinstalando as luces no campanario dunha igrexa, pois sufriu un accidente ao caerlle enriba unha cruz. Entón, pois, lesionouse o ombro e lesionouse tamén o codo. Entón, pois, quedou no tellado e non podía baixar polos seus propios medios. Accedimos ata el, accedimos tamén cunha sanitaria co autobrazo para poder evalualo e que a sanitaria lle pudiera facer unha inmovilización do brazo e así, desa maneira, poder evacualo nas condicións seguras e cómodas para o traballador. En Santiago de Compostela, os veciños de Villestro están fartos de estaren sen centro sociocultural e botan en falta as actividades para cativos e maiores que tiñan antes. Agardan por unha alternativa que non chega, pero o que queren é que rematen as obras do edificio e poder así volver facer vida social no local da súa parroquia. A parroquia Compostela de Villestro ten máis de 2.000 veciños que levan unha boa temporada co seu centro sociocultural pechado. Cerrouse para facer uns arreglos porque chovíanos dentro, facíamos gimnasia cos cubos da auga recollendo, entonces cerrouse para facer o arreglo, empezaron máis tarde de que nos dixeron, desplazáranos a outra aldea, a Figueiras. Fomos unhas poucas, creo que éramos 7 ou 8, pero aquí éramos sobre 20 os que estábamos indo a gimnasia. Mentres non se arranxa a situación, buscaron alternativas para non perderen o ritmo de actividade que tiñan. Depois eu estou me desplazando a ver terminas todos os días que quero facer algo e nada, e pagando bastante máis, porque claro, aquí xa era polo Concello xa se pagaba menos. E nada, e boto de menos, sobre todo memoria, porque é importante para min, vamos. Suerte que o señor cura nos deixou en local para ensayar, porque somos unha asociación cultural, que bueno, vamos tocar por aí, entón temos que ensayar. Si se fixeron algunhas obras no edificio, pero aínda non lles deixan entrar. No entanto, falanlles do Sala Bella Unitaria. Apunteime porque dicían, hai que apuntarse tamén para Villestro, por si abrirían a unitaria. Por eso, pero a unitaria está arreglada, pero a aberta non está. Prométenos que o 7 de abril que vamos a estar na unitaria, pero o centro non se abre. Por que o centro non se abre? A ver, parece que vivimos no fin do mundo. E non estamos, que nós pagamos, Nós pagamos impostos como paga calquer ciudadano de Santiago de Compostela. Isto foron promesas, empezamos en outubro, empezamos en novembro, e non empezamos nunca. Eu tamén estou interesada en que, bueno, que acaben de arreglar o centro e que abran, porque teño un neno pequeno, gustaría meter aquí actividades, pero é que non vemos avance. A Ribeira Sacra volveu ser un dos destinos favoritos dos que visitaron Galicia durante esta Semana Santa. Moito turismo vido do resto de España, de Castela, de Madrid ou de Escadi, pero tamén visitantes que veñen de moito máis lonxe para gozaren dun espazo natural único. A Semana Santa encheu a Ribeira Sacra de turistas e visitantes. Nos embarcadoiros, en prazas, nos catamáns, nos miradoiros como lugar ideal para os autorretratos en toda a hostelería. Bueno, é unha Semana Santa parecida a de fai 3 anos, moi boa, moi de último momento, pero bueno, nos levamos xa como unha semana movendo reservas, anulando, volvemos a sacalas a venta, cancelando, pero ben, moi ben. As razóns son variadas para os que elixiron este destino, aínda que de por sí o reclamo Ribeira Sacra xa é potente e atractivo. Sí, teníamos la idea, pero no es la primera vez que estamos, no sabemos muy bien cómo va, pero nos habían dicho que era un paisaje bonito y que había que venir. Sí. Somos de Ecuador, pero yo vivo en Pontevedra, entonces venimos de visita por Semana Santa.
Os que o teñen máis claro son os que veñen de máis lonxe, con todo organizado dende que partiron dende Canadá. Pero hemos ido a una caminata como de 4 kilómetros, fabulosa, con unos miradores espectaculares. Y ahora vamos a ir a visitar un viñedo y luego el paseo en el bote y luego un restaurante para cenar y una queimada. As procedencias son heteroxéneas, moito turismo nacional, Castela, Madrid, País Vasco, pero tamén con un turismo emerxente de moi lonxe. É unha Semana Santa fantástica, estamos a tope, veñen de moitos destinos, sobre todo de Castela, veñen moito para aquí de Galicia veñen sobre todo de Coruña e de Lugo. E sobre todo de Castela veñen de León, de Zamora, moita xente de Teruel, veñen de Valencia e algúns cataláns, sobre todo. E de fora, pois temos moitos alemáns, temos canadianos e temos xente chinesa que está viaxando tamén pola Ribeira Sacra. Tras unha Semana Santa de ensono, só queda o broche de ouro, que sería conseguir a declaración de Patrimonio da Humanidade. Pois con estas imaxes da Ribeira Sacra marchamos, que xa están aquí os compañeros do Telexornal. Grazas pola compañía e que gocen deste luns solleiro.